Este é un dos vídeos que forma parte da campaña O que se dá non se quita, un proxecto da Concellería de Normalización Lingüística de Poio que nace co obxectivo de promover e fomentar o uso da lingua galega entre a veciñanza. O galego peor falado é o que non se fala. Entonces, o importante é que o falemos, e inda que moitas veces non se fale correctamente, pois que non se recurra ao castelán por medo a meter a pata por falar en galego. E ademais así, ademais utilizamos esa expresión, non? Meter a pata ou facelo mal. Eso é un pouco pois, o que pretende a campaña. Arríscate, fálao, e inda que a xente considere que non o está falando adecuadamente, pois que o fale igual. A iniciativa O que se dá non se quita pretende poñer a disposición da veciñanza novas ferramentas para continuar aumentando o uso do galego no concello, pero sobre todo para facelo entre a mocidade. Por iso a campaña levarase a cabo nas redes sociais a partir da vindeira semana. O que se trata é de rachar, sobre todo, con moitos persuícios que hai respecto da lingua, e con estas mensaxes que se repitan nas nosas redes sociais. A idea tamén é facer unha colaboración directa con educación para que tamén se poidan remitir aos centros de ensino. E, bueno, esta campaña vai a ter un total de 12 imaxes como estas, que, bueno, pues que vai a ser un material e unha ferramenta para poder proxectar nas nosas redes sociais. Cabe destacar que esta é unha das primeiras iniciativas que se poñen en marcha tras a aprobación da nova ordenanza de impulso do galego no Concello de Poio. Pero non será a única, xa que o goberno local está a preparar novos proxectos para os vindeiros meses que irán destinados ao comercio local e á hostalería.